Bueno, esta segunda parte da tarde temos con nós, convidamos desde a Adega a varias entidades, organizacións sociais que, como a nós compartimos, comparten con nós un obxectivo que é defensar do medio ambiente, do patrimonio natural e do patrimonio cultural, e que ademais teñen pegada aquí en Santiago de Compostela, tanto na cidade como na comarca, ben porque ou ben naceron aquí, ou ben a maior parte da súa actividade a desenvolven aquí en Santiago de Compostela. Imos comezar por Xosé Manuel Penas Patiño, que seguro que moitas de vos coñecedes. Despois, imos vendo como continuar a orde, porque son homes moi traballadores que veñen todos con presentación. Voulles pedir 15 minutiños, para despois deixar tamén tempo de diálogo con vos, para que poidades ter a oportunidade tamén de preguntarlle a eles ou comentar, reflexionar sobre cousas que nos importan a todas, non? Entón, Xosé Manuel Penas Patiño, el naceu aquí, el é picheleiro, mestre desde 1973, que estivo antes en Mazaricos, despois en Dices, en Rois, en 1976. Un apuntamento que nos fai que é interesante, que foi expedientado por dar matemáticas en galego, como moitos outros profesores e profesoras naquela época, non? Bueno, ao mellor volvemos a eses tempos, sí. No, porque nunca vou dar matemáticas. Bueno, claro. Pode ser, pero ten que ser un secreto. Hai máis profesores na mesa. Pois Xosé Manuel foi tamén alcalde de Rois desde 2003 a 2007. Foi cofundador e presidente do Grupo Ornitolóxico de Galicia en 1973, que ese grupo daquela, o considerado quizás o primeiro xerme do movimento ecoloxista ou conservacionista aquí de Galicia. É presidente da Sociedade Galega de Historia Natural en 1992. Publicou a primeira guía de aves de Galicia en 1980 con outros autores e tamén fixo outras edicións en 1991 e en 2004. Coordinador do Atlas de Vertebrados de Galicia, publicado en 1995, e tamén organizador das primeiras xornadas ibéricas de mamíferos mariños en 1980, das campañas contra a caza de baleas e a publicación de 1989 Cetáceos, focas e tartarugas mariñas das costas ibéricas con Antonio Piñeiro. Tamén en 2023 publicou o primeiro tomo do Quod-Vulgus Vocat, os nomes galegos das aves, e en 2014 recibiu o premio Oxígeno que outorgamos desde a Adega por toda a súa trayectoria na defensa, estudo e divulgación do noso patrimonio natural, que, como vedes, é extensísima. Esperamos que continue sendo cada vez máis extensa. Entón, imos darlle paso a él, 15 minutos, Xosé Manuel, pero en vista do que tes aquí, a ver se o conseguimos. Así que moitas grazas. Despois irei presentando aos demais. Moitas grazas por acudir ao noso convite. Bueno, eu son o que ten que dar as grazas á Adega por darme voz, darnos voz neste caso, e facernos visibles, e realmente penso que nada cae do ceo. Moitas cousas que se conseguiron nos últimos 50 anos non son por xeración espontánea, sino porque hai moita xente traballando atrás, estén asociados en Adega, na sociedade, en outras organizacións que hai por todo Galicia adiante. É dicir, nada ben regalado, é dicir, todo hai que sachalo. A mí me fastidia moito que moitas veces, andando polo país, ves que hai xente que está disfrutando, das Illas Cíes ou de outros lugares e tal, e realmente que leva a veces a
digamos, os parabéns é a Xunta de Galicia. Teñen ali un cartel de Xunta de Galicia e tal, moi ben, pero non está contemplado para nada a organización X ou Z que estuvo dando callo, que foi a manifestacións, que fixo estudios, etc. Entonces, pois, bueno, é un labor, si queredes, ingrato. Se sementa, pero quen recolle non é quen sementa, recolle a sociedade en xeral. E iso está ben. É dicir, se se fai precisamente, é un pouco para que a sociedade se beneficie. Bien, eso, que decíamos, eu levo bastantes anos por aí dando tombos, por aí adiante, e entonces, o que decíamos antes, moitas veces sabe máis o demo por vello que por demo, e entonces, pois, eu xa levo uns cantos anos por aí adiante, teño as miñas ventaxas, é dicir, bueno, sei como estaban as cousas antes e sei como estaban as cousas agora, que realmente, pois, non é que melloráramos, a pesar de toda esta loita, realmente non se mellorou, e en moitos aspectos se empeorou. Un pouco comentaron no vídeo, moitas veces o sistema capitalista, digamos, a empresa, o que quere obter beneficios, non importa a costa de que, e nos venden historias e nos convencen a través dos medios de comunicación ou de outra maneira, e entonces entramos nesas súas redes e realmente, pois, despois recollen os beneficios e se marchan a outro lado e adiós moi buenas. É dicir, temos agora unha chea de problemas que temos que afrontar, e non sei como, porque tamén se decía no vídeo que realmente nos anos 80 pois era moito máis fácil que os medios de comunicación recolleran as inquedanzas de xente que se dedicaba, digamos, ao estudio do medio, a defensa do medio. E, en cambio, agora os medios de comunicación están vendidos. E entonces non hai maneira de que transmitan unha mensaxe distinta da que queren eles. Pero quen quere realmente non é, incluso non é nin o político do turno, é quen está detrás do político de turno, quen manexa o capital. E que nos din que sí, que van a mellorar, que van a crear postos de traballo, etc. Non, chegará un momento que collan a maleta, reparten os dividendos e aí vos quedades. Por poñer un exemplo moi concreto, que vai pasar coa balsa de lodos vermellos da Lumina Aluminio. Ese é un problema que eu non vexo que ninguén por parte das autoridades se este metendo o dente, se estén preocupando. Temos aí a espada de Damocles encima de nós, que calquera día pode pasar como os vertidos que hubo en Aznalcóllar, que contaminaron todo aquello de Bagara, pero nós o temos aí, é dicir, se esa balsa rompe e se vai todo eso ao mar, a mí me preocupa moito, pero nin se fala, é dicir, nos medios de comunicación non se fala dese tema, non se fala. Está a Lumina Aluminio, si se preocupan de que si os postos de traballo se manteñen ou non se manteñen, o cal está ben, pero, bueno, e temos moitos problemas. Entonces, eu, en principio, retomando o discurso, realmente eu pois veño cunha chuleta porque a miña memoria cada vez pois vai un pouco a menos. Pero, bueno, tamén decir que en este momento eu non son socio, ainda que vou falar do Grupo Ornitolóxico Galego e da Sociedade Galega de Historia Natural, eu neste momento non son socio da Sociedade Galega de Historia Natural. Entonces eu represento esta asociación un pouco daquela maneira, é dicir, porque veño a falar da sociedade, bueno, por eso que se decía, porque eu fun un dos cofundadores do Grupo Ornitolóxico Galego no ano 73, que despois se reconvertiu e dou lugar á Sociedade Galega de Historia Natural, da cal tamén foi un presidente. E entonces, bueno, non podo falar da sociedade, digamos, dos últimos anos, si podo falar de todo o que pasou desde a súa fundación hasta non hai pouco. E, bueno, o que quixera empezar dicindo é que cando se creou o Grupo Ornitolóxico Galego foi no ano 73, Franco non morrera, e entonces crear unha asociación era difícil, porque non estaba ben visto que houbera asociacións que non foran proclives ao réxime, está claro. Entonces, nós non éramos proclives ao réxime, desde logo, nin proclives nin non proclives,
Nós tratamos desde o principio de ser un pouco asépticos, cousa que ten, digamos, os seus vantaxes e os seus inconvenientes. É dicir, nós seguimos un camiño totalmente distinto da adega. É dicir, a adega tiña, xa digamos, o seu entronque social, e, se queredes, un pouco o seu entronque político, como contaba Beiras aí un pouco, e nós éramos 4 pardillos. Éramos 4 tipos que nos xuntamos na Facultade de Bioloxía no ano 73. Era a Facultade de Bioloxía, empezou no ano 66, pero non era ainda a facultade. Entón, aí resulta que nos reunimos, eu empecé biolóxica se non acabei, pero bueno, nos reunimos unha serie de persoas que tiñamos as mesmas inquietudes e os mesmos gustos, e entón decidimos facer o Grupo Ornitolóxico Galego. Aínda que se chama ornitolóxico, digamos que tiña 3, no Rexistro Civil constaba que nós tiñamos 3 aspectos que nos interesaban. O primeiro era o das aves, o segundo era, digamos, o conxunto do país, e o terceiro era a difusión, divulgación e tal de como estaba toda esta historia. E, bueno, admitírono, e entonces, pois, aínda estando vivo o señor Francisco Franco, pois pudemos actuar como asociación, con moitas dificultades. Unha das dificultades foi precisamente a falta de locales, é dicir, nos estábamos reuníndonos durante unha temporada no convento da enseñanza, durante outra temporada no Museo Pobo Galego, durante outra temporada na miña casa o Preguntoiro, durante outra temporada, bueno, así, tuvemos un localiño na Alameda de Santiago que ardeu. E entonces gran parte do material que tiñamos ali ardeu. Non se sabe se foi intencionado ou non. Bien, entonces resulta que o feito de estar ali na Facultade de Bioloxía pois nos marcou moitísimo, de tal maneira que, así como hai Sociedade Española de Medicina non sei que, ou así asociacións, resulta que teñen, digamos, o seu prestixio e están aí personas de moito ringorrango e tal. Aquí empezouse un pouco levando, digamos, ese camiño. Entonces, eu vos traía por poñer un exemplo, pois a revista Braña, esta revista, que se vedes que pon Boletín da Sociedade Galega de Historia Natural. Sin embargo, se abrides isto e mirades o Consello de Redacción, pois é Universidade de Santiago, Universidade de Santiago, Universidade de Santiago, Consello Superior de Investigacións Científicas de Vigo, Universidade de Santiago, Universidade de Santiago, etc. E se mirades aquí atrás, relación de tesinas lidas perante o curso 77-78 na Universidade Galega. Selección bibliográfica, traballos publicados nas revistas nacionais e estranxeiras sobre o medio natural galego perante o ano tal. É dicir, a universidade estaba tremendamente entroncada en principio, inicialmente. Entonces, isto marcou moito a sociedade porque ao principio sí que éramos, digamos, combativos, no sentido de que, efectivamente, organizábamos manifestacións. Eu acórdome unha que se fixo, unha antinuclear, bueno, eso do de sempre, que sales da Alameda, que te vas hasta a Plaza Roxa, etcétera, etcétera, etcétera. Pero había, digamos, socios moi distintos e cuns criterios e cunha visión do mundo e do que había que facer moi diferente. Entonces, parte desa xente que estaba en principio veu que as cousas non eran para conseguir un mellor currículum, para publicar os seus traballos e tal, entonces foron abandonando eso todo. Entonces quedábamos un pouco os que éramos máis guerreiros, é dicir, a mí me interesaba, por un lado, estudiar certo aspecto da natureza de Galicia, pero tamén coller unha pancarta e ir a algún sitio reivindicando o que fora. É dicir, eu fui a xove nuclear, non como Sociedade Galega de Historia Natural, senón como señor que cree que hai que estar ali, con unha pancarta. E entonces, claro, había unha diferencia de
de perspectiva de como se podía ver o mundo. E, de todas maneiras, a pesar de que houve moita xente, bueno, por exemplo, nesta manifestación antinuclear, por poñer un exemplo, pois houve unha persoa que dixo non volvo nunca máis, porque resulta que, claro, é unha manifestación aberta. E entonces, en aquel momento, houve xente LGTBI que iba na manifestación. Entón, alguén dixo, eu non vou máis a unha manifestación con maricóns. Así de claro. Entón, claro, non, así de claro, non? É dicir, había xente moi dispar, moi distinta. E entonces, bueno, digamos que ao final, digamos, a rama que quedou, pois foi a que priorizou os estudios, o aspecto científico, etcétera, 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 frente á contestación social, e frente á relación social. Que conste que eu considero que a actividade da adega e a actividade da sociedade en certa medida eran complementarias, porque nós o que queríamos era eso, é dicir, antes de abrir a boca temos que ter datos, temos que ter información, temos que ter estudios. Por poñervos un exemplo, vamos a poñer dous exemplos. Un, o tema dos eucaliptos, que xa naquela se empezaba a falar de eucaliptos non, dentro de nós, eucaliptos non. Pero había un señor que era profesor da universidade que dixo, bueno, eso está por ver. E dicir, os eucaliptos teñen as súas ventaxas. E cales son? Home, pois que extraen do terreo certos elementos, por exemplo, aluminio, que de outra maneira non chegarían á superficie. Entonces, falta por averiguar naquele momento que, digamos, a cantidad de humedade que necesitaba un eucalipto para medrar, etcétera, etcétera, etcétera. O que fixéramos en aquela época foi un pouco estudiar, digamos, a población de aves que había nun eucaliptal, nun bosque mixto, pino carballo e nunha carballeira, que precisamente fixéramos, estábamos falando agora aí un pouco en Santa Cristina de Feche, por aí abaixo e tal, non? E bueno, sí, é dicir, primeiro hai que estudiar, despois se pode abrir a boca. Por exemplo, outro exemplo é o tema dos cetáceos. É dicir, eu impliqueime moito no tema da defensa das baleas, con un resultado positivo. A todo isto hai que decir que todas as asociacións tuvemos éxitos e fracasos, está claro. E entonces, no tema das baleas, pois houve, digamos, un éxito importante. Pero claro, antes de abrir a boca, tuvemos que preguntarnos que cetáceos hai nas costas de Galicia, e dentro dos que hai nas costas de Galicia, cales son os que son, digamos, aproveitados económicamente. Entonces, durante anos recorrimos o litoral galego, cada vez que nos decían que chegaba un bicho morto a unha playa, alá íbamos nós, e entonces tomamos unha serie de medidas e unha serie de historias e tal, e ao final sabíamos que cetáceos había nas costas de Galicia, porque non se sabía. E entonces nós fixemos un traballo, unha investigación previa, que nos levou despois a poder organizar as primeiras xornadas ibéricas de mamíferos mariños, e convidamos a xente que era, digamos, lo más de lo más en estudio de cetáceos, é dicir, viñeron xente de Portugal, de Valencia, de Cataluña, de Cantabria, viñeron xente, os que máis sabían de cetáceos en aquel momento. E, bueno, fixemos a campaña contra a caza de baleas, se recolleu, non era solamente a sociedade, moitas veces, digamos, os traballos se facían en colaboración con outras persoas e con outras asociacións. E entonces se recolleran 120.000 sinaturas, que daquela eran moitísimas, que son as que se presentaron no Parlamento Español, e ao final España votou a favor da moratoria e se parou a caza de baleas. Entón, claro, o que estaba dicindo, é dicir, a vertente pola que foi a sociedade foi sempre de primeiro estudiar, e despois xa veremos. Despois xa veremos, ao mellor non daba como resultado protestar, manifestarse, etcétera, etcétera, senón que eu, unha das cosas que vexo, digamos, con diferencia da adega, era que a sociedade se iba moito máis por realmente facer un informe que era importante e tal, e presentalo na administración, co cal a veces conseguías algo e outras veces pois iba a papelera. Bien, entonces, como me di Belén que me quedan 3 minutos, pois bueno, vou aproveitar para decirvos, bueno, o que traio aquí, podíamos decir moitas máis cousas, pero vaya,
A ver, ecoloxismo e medio ambiente. Eu traxe un libro que era dega, É dicir, 25 anos de medio ambiente, ecoloxismo en Galicia. Para quen non o coñeza, pois se vos interesa botar un vistazo, que é interesante. Guía de organizacións non gubernamentais de medio ambiente e educación ambiental. A educación ambiental é importantísima. É dicir, antes se falou un pouco, María falaba da educación ambiental. É importantísimo contactar coa xente nova. É importantísimo. Se non, estamos perdidos. É dicir, temos que contactar a través da educación, como se, é dicir, houve unha época que efectivamente había moita actividade en relación coa educación e hai que volver a retomar eso todo. Bueno, aquí, por exemplo, vos enseño, digamos, por onde empezou a Sociedade Galega de Historia Natural a traballar. Isto xa vedes o color que ten e o que é, etcétera, etcétera, etcétera. Bien, Grupo Ornitolóxico Galego. Parte das cousas que se contan aquí están aínda hoxe sin resolver. É dicir, aquí abaixo di destrucción de bosques autóctonos, el urogallo en peligro, onde vai. Falta de espacios naturales protegidos, están protegidos no papel. Exterminio de aves rapaces, industrialización indiscriminada. Podíamos falar moitísimo. Marea negra, despois houve mareas negras. Pero bueno, en fin, e legislación insuficiente. Legislación hai, o que pasa que se pasa por el forro. Bueno, entonces eso, é dicir, facíamos a famosa revista Bubela, a Ciclostil, que era unha cosa que, bueno, daquela maneira, e divulgación, pois sí, divulgábamos moitas historias. Por exemplo, xa vedes, as baleas, a primeira cosa que se fixo sobre as baleas, o asunto nuclear, que tamén nos preocupaba como a todo o mundo, ou, por exemplo, o lobo. É dicir, moitas cousas que se fixeron siguen aínda sin resolverse. É dicir, botamos 50 anos alá, e con isto acabo, e non vos enseño máis literatura, pero, en fin, se hace lo que se puede, se fixo o que se pudo. Para quen queira saber máis, hai unha revista que é o Paspallás que conta os 50 anos da sociedade, e aquí pois hai de todo, fotos, etc. Por exemplo, aquí está o dun museo que hai en Ferrol. Se non o coñecedes, pois dadevos unha volta, que vale a pena velo. E, bueno, e o fundamental, pois eu creo que é, por un lado, queda moito que facer, hai que seguir. Por outro lado, é importante que a xente se asocie, xa o decían anteriormente. Vos fixadevos, por exemplo, a British Task for Ornithology ten 1 millón de asociados en Inglaterra. Con 1 millón de asociados, e cada un pon 5 libros encima da mesa, se poden facer moitas cousas. Aquí andamos sempre na penuria total. E insisto outra vez no tema da educación. E para acabar, pois quero volver a recordarvos que había unha cousa que se falou durante moitos anos dela, que despois non se volveu a falar, non sei por qué, que era a famosa carta do xefe indio Seattle, onde aí se recolle unha che de principios que siguen sendo plenamente de actualidade e de vixencia. Entón temos que volver a retomar ese texto e volver a transmitilo ás novas xeracións, senón estamos perdidos. Bueno, a ver. Bueno, pois moitas grazas, José Manuel. Grazas tamén pola brevidade. Sei que non é fácil resumir así 50 anos de golpe en 10 minutos, así que moitas grazas. Imos agora darlle a quenda a Antón Bouzas. Temos aquí un problema técnico, pero mentras se soluciona, imos presentalo. Antón é licenciada en Bioloxía, bueno, vedes que son xente moi preparada, licenciada en Bioloxía, máster en Arquitectura da Paisaxe, ten experiencia en consultoría ambiental, en restauración ecolóxica, produción de planta, paisaxismo, ordenación territorial, interpretación e patrimonio. Tamén está preparado e formado para a educación ambiental e tamén en sistemas de información xeográfica e deseño gráfico. Non sei se non está...
Ben, el ven en representación do colectivo Arrula, en defensa, promoción e investigación do patrimonio, e tamén membro da plataforma pola recuperación do río Sar, inda que desa outra plataforma falaranos Pablo, sobre todo. Pero, bueno, é certo que tamén, como xa mencionaba antes José Manuel, ao final, as mesmas persoas estamos en diferentes movementos, temos tamén diferentes sensibilidades, pero, no fondo, detrás de todo, é o interés común de defender a nosa terra, non? Boas tardes e grazas por invitarnos en nome do colectivo Arrula. Bueno, vou tratar de ser rápido e breve. Vale, isto vou vos poñer para que vos explicarvos o que facemos. O mellor é esta presentación que fixo o noso presidente Luís Leclerc aquí presente, que vai ir para o Museo de Pontevedra. Non vos vou abrasar con tanta cousa, isto é unha selección. Vale, bueno, entón, en primeiro lugar, quen somos o colectivo Arrula? Pois somos un grupo heteroxéneo de xente reducido, preocupados pola arte rupestre, onde temos de todo, non? Hai, obviamente, como vos podedes imaginar, hai arqueólogos e historiadores, pero tamén hai moita xente moi diversa. Hai tamén periodistas, fotógrafos, ambientalistas como a min, auténticos eruditos en este asunto, que son do mellor, a nivel de calquer tipo de especialista que poda haber hoxe en día. Xente que, entre todos, pois, facemos un grupo que ten certas capacidades, non? En que estamos interesados? Pois basicamente estamos interesados na conservación do patrimonio cultural, que en principio centrados na arte rupestre, na investigación dese patrimonio, un pouco na liña do que estaba contando anteriormente o compañeiro, e tamén en ser propositivos e estar continuamente presentando alternativas e propostas á situación actual, non? Tamén un dos eixes así fundamentais é a divulgación, que veredes agora, que resulta moi importante para nós. Por contextualizar e porque vos fagades unha idea. Nas terras de Compostela existen dous grandes núcleos de petróglifos que antes de que o colectivo Arrula empezara a traballar había únicamente coñecidos e catalogados 62 petróglifos. Despois do traballo desenvolto pola Arrula nestes anos, estamos xa nos 208, é dicir, que o traballo do colectivo incrementou pois moi notablemente o corpus de elementos patrimoniais nesto, con cousas moi valiosas que veredes agora. Aquí tendes unha pequena gráfica onde vedes as publicacións que facemos, as visitas e charlas e as notas de prensa. Aí vedes que hai anos que se traballa máis, anos que se traballa menos. Eso, claro, sempre depende un pouco das circunstancias, pero é un labor constante en cada aspecto destes. Bueno, isto que respondía? Pois o abandono e o estado de perigo e precariedade no que está todo este patrimonio tan valioso que temos. Sobre todo, como está no monte, este patrimonio está no monte, pois sufre a problemática do monte. No colectivo somos moi conscientes de que non se pode protexer un elemento patrimonial que está no monte se non se protexe a súa contorna. Entón, a problemática da conservación dese elemento, pois, depende do estado da contorna, non? E despois, claro, a falta de respeto, a falta de coñecemento, as vandalizacións, de modo maneira que os lumes son un gran problema. Aí tendes exemplos de lumes que houbo nunha das mellores zonas de máis concentración do patrimonio nas terras de Compostela, aí en Villestro. Fixadevos o tipo de... aquí, o que se chama de Arrula. Aí vedes como está o estado previo, xa vos lo podedes imaginar, ese eucaliptal descontrolado, todo ventureiro, todo de carácter invasivo.
o estado o que pode afectar eso aos distintos xacementos. Este petróglifo en concreto é un dos mellores que temos, unha das mellores representacións de cervos na comarca. Unha das cousas que se fala nas visitas é precisamente eso, non? Decirlle a xente, fixadevos que na idade de bronce, porque isto ten 4.000 anos de antigüedade, se había cervos aquí é porque isto non era como está agora. Se había cervos, os cervos son indicadores de bosques autóctonos grandes, extensos. É dicir, o estado actual dos montes, como non vou descubrir aquí a ninguén, é absolutamente lamentable, non? Isto é dunha zona ca que colaboramos en Baroña, non? Por todo son. Estos son os efectos que causan, que provocan eses cambios de coloración, pero aínda máis grave son que as diferencias térmicas que provocan os lumes fai que escachen os petróglifos, un fenómeno que se chama termoclastia, que pode aparecer meses despois de que pase o lume, non? O lume pode ser no verán, e isto empezar a ocurrir no inverno, precisamente que as diferencias de temperatura fai que se perda a pátina superior. Pero non só esas cousas tan graves, senón que temos, como vos podes imaginar, todo tipo de problemáticas e faltas de respeto cara a isto, non? Hai esta manía do banco máis bonito do mundo, pois aí tendes un intento contra o cal, obviamente, o colectivo loitou. Aí tendes outro exemplo nun castro, que tamén estivemos implicados nesto, non? Con esa magnífica placa de formigón. E, bueno, o primeiro requisito para conservar estes elementos é que estén catalogados, obviamente. Entón, neso estamos bastante implicados. De feito, o colectivo empezou colaborando con este home Domingo Rama en Carnota por uns petróglifos que foran descubertos e investigados en colaboración con el, e xa vedes aí, no 2013, que o ano precisamente do colectivo. Aquí tendes tamén outra das primeiras cousas. Isto é unha inscripción en latín medieval, non, que está marcando o xiro compostelán da Compostela antigua, dos primeiros tempos de Compostela, nos arredores de Santiago. Precisamente por se chama Pedra da Legua, non? Porque está a determinada distancia da catedral. Bueno, este é un dos petróglifos que descubertos pola Rula, en realidade redescuberto, un dos máis ricos e máis rechamantes que temos nas terras de Compostela, en Monte Castelo. Este fora descuberto por o pai da arqueoloxía galega na arte rupestre, Sobrino Lorenzo, nos anos 50, despois perdido, estudado por varios investigadores, non o deron atopado e reatopado por nós. En concreto aquí polo compañeiro presidente. Aquí tendes, non sei se vedes aí abaixo, ese cervo, vedes ese cervo que ten esa cornamenta tan espectacular. Ese que víamos antes todo queimado, que vos dixen, todo queimado rodeado de eucaliptos. Bueno, tamén a actividade do colectivo non se centra exclusivamente nas terras de Compostela. Colaboramos con calquera que nos veña de calquera sitio e podamos achegarnos ali para investigar, descubrir, documentar. Pois aquí tendes este exemplo de... Non teño tempo para explicarvos o que é isto, pero é moi interesante. Ese motivo que está aí é bastante escaso e pode haber ao mellor unha dúcia en toda documentados. Este é un deles que se controlou. Por exemplo, este outro, o cervo, aí vedes abaixo o cervo, está así ca cabeza para abaixo, vedelo. O cervo máis alto que está a maior altitude de Galicia, na Terra de Montes, en colaboración con Jorge Fernández de Codeseta Viva. Outro exemplo de colaboración con grupos dos múltiples e moitísimos grupos de xente que hai por Galicia adiante traballando nesto, non? Aquí tendes varios exemplos. Non se ciñe exclusivamente os petróglifos. Aquí tendes unha tampa da época sueva que estaba tirada nunha
nunha igrexa aí en Ames, tamén traballamos nesto para que sexa tratada dignamente, esperemos que o Concello parece ser que temos o compromiso de que vais facer cargo desto. Aquí tendes outro exemplo en Corme. Isto que vedes aquí é unha fotogrametría, unha técnica de investigación para facer resaltar os gravados que moitas veces están moi gastados e difíciles de recoñecer, entón podes facer un modelo digital fotogramétrico como este, ou tamén con boas técnicas fotográficas. No colectivo hai excelentes fotógrafos. Tamén isto inclúe, obviamente, a conservación das mámoas. As mámoas sufren moitísimo todos os traballos agrícolas e forestais, miliarios romanos, cabezas castrexas, bueno, o que vos digo, por todas partes, incluso, pois moitas veces, o que a persona que os descubre por sitios que non aquí na zona de Vimianzo, pola terra de Soneira, pois aí tendes ao noso compañeiro David, que a raíz desto pois é membro da Rula, non? É unha forma de ir agregando xente preocupada polo mesmo. Aquí tendes un dos descubrimentos que a min particularmente é do que me parece máis ilusionante. Aí tendes un barco un bote da idade do bronce. Velo aquí. Aquí esta forma, que ten proa e popa como pico de pato, e ten como un disco solar aí en riba, unha representación que solo para atopar algo parecido temos que irnos a Escandinavia. O interesante desto é que apareceu xunto dunha inscripción romana que colaboramos aquí con mellor epigrafista de España, Abascal Palazón, que nos decía que é unha dedicatoria a deusa Diana, escrito o E de Dianae, non, me parece que é, cun E republicano, que con dúas barras, o que está indicando que esta inscripción romana é dos primeiros tempos da conquista de Galicia. Fixadevos o que é, decir, republicana anterior ao imperio, anterior a época de Augusto, é decir, que isto está documentando que uns petroglifos da idade do bronce, porque isto está xunto de outra pedra cos típicos círculos concéntricos da idade do bronce de 4.000 anos de antigüedade, cunha inscripción romana de hai 2.000 anos dedicado a unha deusa, e cun barco que está reflexando unhas crenzas que nos entroncan con todo o mundo atlántico. Bueno, non temos tempo agora para falar desto, pero o importante desto é que está, fixadevos a importancia da investigación, o que estaba falando Patiño antes, non? Estamos diante dun lugar que, como decía esta arqueóloga recentemente falecida, Lara Alvelar, unha arqueóloga portuguesa, que foi a primeira que falou de paisaxes tatuadas, territorios tatuados. É dicir, que son os petróglifos? Pois son marcas, restos que nos chegaron, o único que nos queda de culturas desaparecidas, pero que son a nosa cerna, non? Que son que podemos rastrexar estas crenzas aínda hoxe nas crenzas populares e na tradición galega, é dicir, están establecendo unha continuidade cultural de 4.000 anos. E, sin embargo, este petróglifo está nun outeiro sobre o río Ulla, ali perdido, ameazado por eucaliptos, unha plantación que lle fixeron ao lado, un sitio perfecto para ter unha pequena reserva, natural e cultural. E, sin embargo, por moito que petáramos en diferentes portas, non temos resposta ninguna, lamentable, como exemplo. Bueno, tampas, quédame pouco, verdad? Bueno, aí vedes varios máis, e vou a ver se podo rematar rápido. Propostas. O noso traballo con diferentes corporacións do país, pois, por exemplo, conseguiuse que se establecera unha ruta de petróglifos no de Corme. Vos acordades daquel que vos ensinaba da fotogrametría de Corme. O resultado foi o establecer un roteiro para visitar os petróglifos. Evidentemente hai que limpar os camiños, hai que ter acondicionado a pedra, pero debería e podería facerse moito máis.
o mesmo traballando co Concello de Ames, a Dirección Xeral de Patrimonio, cos veciños, e finalmente aceptouse unha proposta que fixéramos no ano 2015, un proxecto que se chama Compostela Rupestre, que pretende inventariar, catalogar, delimitar, protexer, divulgar todo o patrimonio este arqueolóxico que temos nas terras de Compostela. Finalmente, o reto foi recollido pola Deputación da Coruña e empezou con €500.000, que é unha chea de cartos, para invertir nestes obxectivos. A día de hoxe, algunha limpeza, pouco máis, e o de sempre. Unha páxina web moi bonita, moi consultable, moi tal, pero dificilmente, espero que despois no debate podamos falar e discutir desto, moi difícil chegar a facer algo que teña unha pegada real. Bueno, participación en xornadas, conferencias científicas, esta foi en Braga, estas outras vedes no Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro e outras máis. A divulgación nas escolas é fundamental. Aí tendes un premio que ganaron uns nenos do IES de Ames en colaboración co traballo do colectivo, exposicións, moitísimas visitas altruístas con moito mérito dos que van e atenden estas cousas. Vedes que a resposta sempre é magnífica e os asistentes, incluso, aínda que sexan ben cativos, quedan ben contentos. Aí os tendes paseando pola riqueza da nosa terra. Os taboleiros de xogo de Compostela, que é outro patrimonio perdido que estaba, que despois pode falarnos aquí Luís e tal, en Santiago, taboleiros de xogo que están por toda a cidade, bueno, actividades que se fan e visitas ao público xeral. Aí vedes o anuncio de múltiples, moitísimas que temos feito, non? Innumerables. E aquí tendes algúns exemplos da xente asistindo. Isto é na casota de Verdoias, un dolmen aí. Hai moi bons fotógrafos, non? Por todas laos, aí vedes que houve moita actividade. Aí volvemos ao dos tabuleiros de xogo, tivo repercusión e incluso chegou a ser publicado por The Guardian, non? E finalmente, por rematar, bueno, pois como exemplo, ese traballo que se fixo en documentar todo isto que estaba perdido no casco histórico de Santiago, e tamén a análise arcastronómica de mogollón de moitos destes lugares onde se pode documentar que había cultos astrais. Ese, por exemplo, é o caso que pasa no Castriño de Conxo, que é un dos mellores petroglifos que hai en Santiago, que está aliñado co pico sacro no solsticio de inverno. No solsticio de inverno o sol corre pola ladeira arriba. O que vos decía das paisaxes tatuadas, a continuidade cultural que nos permite recoñecer crenzas que foron transmitidas nun longo proceso de continuidade cultural e de cristianización. Aquí temos unha parte da explicación das orixes de Santiago de Compostela. O tributo ao gran investigador, este foi o que describira, que redescubriramos, San Ramón Sobrino Lorenzo Rula, do cal houbo que digitalizar e recuperar todo o seu fondo documental. Ao final quedou un libro de cantas páxinas? 400 páxinas, unha xoia, editado ca Deputación. Houve tamén unha exposición que fixemos sobre el. Tamén publicamos un libro cas entradas do blog do colectivo, que ten mogollón de artigos, todo está aí documentado, toda a nosa actividade. E un artigo sobre a relación entre o ambiente, o sea, a contorna dos petróleos e a xestión forestal, nunha revista académica no Anuario Brigantino. Isto me leva, e xa estou rematando, necesito solo 2 minutos máis, que evidentemente nós como colectivo preocupado por isto, evidentemente consideramos que a única forma de xestionar isto é que o monte sexa como ten que ser, que era país civilizado, multifuncional, e que atenda ás necesidades,
as funcións productivas, lóxicamente porque é normal que a xente queira vivir del, pero atendendo tamén a función ecolóxica e a función social. Aquí nesto da conservación do patrimonio cultural tendes un exemplo fantástico de función social. Participamos en movilizacións, eso foi o día aquel que enchéramos o Prazo do Obradoiro de eucaliptos, non se ve moi ben aquí. Participamos con outros 18 colectivos invitados por Lidia Senra ali no Parlamento Europeo. Isto estaba liderado por aí, tendes a Manolo de Mariña Patrimonio. Participamos e colaboramos con calquera que nos pida axuda para parar un parques eólicos e facer uns informes a parte esta do patrimonio. Aí tendes varios exemplos. Tamén se fixeron propostas de ordenación de determinadas zonas, isto é na zona de Santiago de Ames. Por último, reclamamos no seu momento que houbera faixas de protección como hai nas zonas habitadas en torno aos petróleos, porque dadevos conta que cando arde un eucalipto e cae en riba da pedra, esa madeira que arde en riba é a que desfai o gravado. E se os eucaliptos teñen 25 ou 30 metros de alto ou máis, pois necesitan unha faixa así de ampla, polo menos para garantir que non se poidan queimar, non? Aquí tendes algún exemplo de eso que poñíamos, non? Eso de non vos preguntedes o que pode facer o voso país pola arte rupestre, preguntadevos o que a arte rupestre pode facer polo voso país. Entón, aí tendes todo o mundo se sumou a esta iniciativa e con resultados inesperados, non? E incluso nas felicitacións de Nadal pois incidimos nestes asuntos, non? E xa está. Sinto que non tiñamos máis tempo, porque a verdade que merece moito a pena seguir toda a explicación e vai a tomáramos unha hora cada un. Xa, pero é unha forma de que saibades o que facemos, non? Claro. Pois Pablo Gómez é o actual presidente da Plataforma pola Recuperación do SAR, tamén é licenciado en Bioloxía, doutor en Bioloxía na especialización de Hidrobioloxía pola Universidade de Santiago de Compostela. Estivo investigando as augas doces galegas durante 12 anos e actualmente tamén é profesor de secundaria. Aquí temos tres docentes, dous biólogos, me parece, non? Copamos copados o mercado. Como activista medioambiental, Pablo leva casi 10 anos participando en diferentes colectivos na plataforma Salvemos a Comarca de Ordes, tamén é membro de honra de Casa Longa Limpa de Residuos, socio da plataforma, como imos ver, pola recuperación do SAR, e tamén participou na rede de plataformas Compostela Ulla Tambre, colaborando tamén na creación da rede galega polo un rural vivo. Desde o ano 2021, hai 4 anos, é o presidente da plataforma do SAR, da que nos vas falar a continuación. Moitas grazas. Comezar, como non, agradecendo esta invitación a esta mesa redonda, a plataforma. Dicir que, aquí quen debería estar, podería estar aquí sentado Patiño, que sabe máis das orixes da plataforma e que de seguro que traballou máis que min por ela. Tamén Suso Nolla, que non pode estar, que é o presidente emérito e ilustre presidente, igual que Patiño, que vos poderían contar máis cousas. Eu, con un pouco de síndrome de impostor aquí, pois vou facer o que poida. Gracias a Adega por invitarnos, parabéns polos 50 anos. Non sei se desexar vos outros 50 máis, sí, de existencia, pero gustaríame que a vosa labor de loita a fixese quen a ten que facer, quen ten que defender, que vos dedicasedes á educación ambiental, que hai moito traballo aí,
a outras cousas que facedes e a loita ou a defensa do noso patrimonio natural a fixesen os nosos políticos, porque é de todos, e sexan da cor que sexan, pois terían que defender o que é de todos. Vou intentar, non vou ser tan minucioso como Antón nas actividades da plataforma, que son moitas, dende traballos de investigación, traballos de fin de máster, manifestacións, xornadas de educación ambiental, etc. Vou intentar resumir un pouco o leitmotiv, a orixe da plataforma e unha das últimas loitas, simplemente. Vou intentar ser breve. Bueno, o río Sar, a bacía do Sar, creo que a coñecemos todos, non? Nace aquí en Compostela, desemboca no Ulla, con numeroso patrimonio arqueolóxico. Todos eses son castros na bacía do Sar, non sei se ven os circuliños amarelos. Bueno, temos arquitectura, arte, patrimonio cultural pois dabondo, non? Na bacía, hasta obras literarias internacionais que levan títulos. Temos recordos, imaxes dos usos, non? Dos usos tradicionais e do disfrute do río Sar, e temos merda tamén. Como, por desgracia, moitos ríos de Galicia, o Sar, bueno, non é un máis, é casi un paradigma, non? De contaminación, sendo o río que atravesa, que nace na capital de Galicia, pois é un dos máis contaminados. Contaminación orgánica e de outros tipos, pero, bueno, principalmente orgánica, non? O que non se depura na depuradora, na EDAR, non? Da Silvouta. Temos, bueno, hai moitas imaxes, vou nas pasar rápido, porque estas hasta dan un pouco de mágoa, non? Pero, bueno, o que hai, non? E o que hai, e que esperemos que se solucione xa en breve. Lixos, sólidos, escumas, moita materia orgánica, moita perda de diversidade, sendo o país dos 10.000 ríos, e de uns ríos que bueno, podo afirmar que teñen unha diversidade excepcional dentro da nosa zona bioxeográfica, excepcional. Temos máis diversidade de familias de invertebrados, de especies, que calquera outra zona dentro da nosa rexión. Pois este está tremendamente empobrecido, non? Bueno, esta situación ata que non costou moitos anos, pero apareceron os recuperadores do Sar, non? Un colectivo, un grupo de xente preocupada pola situación do seu río, non? Ribeireños, pescadores, xente preocupada pola súa contorna, que se dedicaron pois a arrimar o ombro, a poñer os guantes, a coller bolsas de lixo e a facer o traballo que había que facer e que deixaban de facer outros, non? Ou que estaban provocando outros, non? Aí vedes as orixes, o grupo de xente que traballou, a cantidade, seguro que coñecedes algún que está por aí polo centro da foto. En febreiro de 2012 nace a plataforma do Sar para recuperar pois todos estes valores naturais e culturais, non? Para poñer en valor o río. Voume estender un pouquiño, se me permitides, en ler o inicio, nada máis, porque resume mellor que o que poidera dicir eu pois esta orixe, non? Como cada mañá antes de marchar ao traballo, Xan achegouse ata o río. Coñecía o Sar dende neno, pois cos amigos da aldea tiña que pasar a carón del cada vez que ia á escola. Ali onde as augas paraban entre xuncos, centos de troitas mortas, mostraban o bandullo ao sol. Non era a primeira vez, nin a segunda. E xa non era nin a primeira, nin a segunda vez que o tiñan comentado na taberna de Arturo. O río era parte deles mesmos e sentían a desfeita en carne propia. Sen máis voltas, Xan pensou en falar con xente de outras aldeas e crear unha asociación. Así o fixo, con amigos de Brión, da Gandariña ou de Padrón. E tamén coa Asociación de Veciños de Conxo do Outor Maceira, co Club de Sendeirismo Vía Láctea, co colectivo Remonte, coa Sociedade de Caza e Pesca Padronesas e co Club de Pesca Deportiva Londra de Rois. A Adega tamén estivo apoiando desde o primeiro momento. A nova asociación recibiu o nome de Plataforma pola Recuperación do Sar. Creo que aí se recolle, en palabras dun tal Xosé Manuel Penas Patiño, publicado no Cerna número 70. Bueno, por vencellar, non, todos estes colectivos e, bueno, tamén agradecer, non, o apoio de Adega a creación da plataforma.
fotos das diversas directivas, de distintos actos, titulares lamentables ou tristes, non? sobre o estado do SAR. Hai que mencionar que os principais problemas no caso da contaminación orgánica son eses puntiños amarelos que son a sedar, o sea, estacións depuradoras de augas residuais que deberían manter limpo o río, son o que está recopilando, non? Toda esa contaminación e está concentrando, non? E estamos falando dun espacio de rede natura, inmediatamente augas abaixo, non? Un sinsentido. Esta depuradora existente, e esta é a última loita que vos iba a comentar, e xa vou ir rematando, o proxecto que se pretendía facer para solucionar este problema, que era unha EDAR, unha macroedar, non? Unha planta nova, moi grande e tal, augas abaixo da actual. O problema é que estaba nunha zona de alto valor ecolóxico, unha carballeira, unha zona ben conservada, gracias a que o río estaba nesas condicións, non había moita actividade por ali. E, agora veremos unhas imaxes tamén, non? Da zona do Souto estamos falando, non? O principal traballo das directivas pasadas, máis recientes, e dos socios, e de Antón e de Suso Noia, que lle gustaría moito estar aquí, pero non pode, foi frenar este proxecto, non? Diredes, isto é un pouco contradictorio como cos parques eólicos, non? Enerxía limpa ou unha EDAR e tal, sí, pero onde? Non se pode facer en calquer sitio, máis bombeando a auga residual, cun gasto enerxético tremendo, ocupando unha zona de alto valor paisaxístico, ambiental, cultural, como veremos, non? Petróglifos que se descubriron gracias á axuda tamén da Rula, de Antón, traballo incansable de Suso, como digo. Comezaron as movilizacións, chamaronnos tolos, dixeron que chegábamos tarde, dixeronlle a Suso, non? Que xa non había nada que facer, e loitouse, e ás veces gañase, ás veces pérdese. Nesta ocasión, despois de pasar por Bruxelas tamén, conseguiuse parar, non, sino ubicala ben onde se vai abrir, non? Onde vai empezar a funcionar, si debería ter empezado esta semana a primeira fase, se non me equivoco. Imaxes de todo isto, de petróglifos, do valor cultural, arqueolóxico, árbores senlleiras, unha antigua pesqueira non catalogada, pesqueira de Lamprea, que dicíamos, non? Se había cervos aló, se había lampreas aquí, como estaría este? Arquivos, unha labor incansable de moitos socios, e como digo, de algunhas persoas en concreto, moito máis. Unha fábrica de papel, tamén testemunha da industrialización de Galicia, das primeiras. Ponte Cabirta, que se está traballando e conseguiron que se rehabilitase e que se destinasen fondos e traballos á rehabilitación. Unha posible calzada, digamos que, dixémoslo, moi antiga, non? Moi antiga, por non dicirnos, non meternos en imprecisións, non? Documentamos, conseguimos que se publicasen cousas, que se recopilase información, citáronse especies singulares, non? Caracol de Quimper, a rapatilonga, a ver a outras, están Antón e Suso incansables aí traballando para conseguir ou tentar que despois de que se abra ou que empece a funcionar ben a depuradora e que o río se recupere, porque os ecosistemas recupéranse, neste caso esperemos que ben e con celeridade, protexer esta zona, non? Que a declaren, xa está aprobado en pleno polo Concello de Santiago, que declaren esta zona ENIL, Espacio Natural de Interese Local, conxuntamente o Concello de Santiago e o Concello de Ames, non? Para que os composteláns e os veciños de toda a bisbarra podamos disfrutar dos posibles sendeiros que se abran aí, respetuosos, esperemos, non asfaltados e todo isto, e das beiras do Sar, non? Que é unha zona que vos animo a visitar se non estivestes, porque ten moitísimo interese e moitísima beleza, non? Para a mostra, deixo vos un par de fotos e ata aquí. Moitas grazas a Pablo pola concisión con que nos explicou todo. O noso último convidado é Iñaki Varela. Iñaki actualmente o presidente da FEGA, de Federación Ecoloxista Galega, é tamén profesor no ensino secundario de Historia, en concreto aquí cerquiña, en Ouroso.
E na Federación Ecoloxista Galega, que por certo tamén está de parabéns porque ven de cumprir 30 anos, pois está na súa directiva desde o ano 2021, primeiro como vicesecretario e en 2023 pois xa como presidente. Tamén é membro de Verde Gaia, na que entrou como socio pois en 2006 e foi coordinador xeral durante uns anos a mediados da década do 2010. Despois tamén estivo noutros colectivos e asociacións como COSAL en Compostela a comezos da década de 2000, a Asociación de Axuda a Persoas Presas Concepción Arenal de Vigo, ou o grupo que promoveu a creación de FIAR e Banca Ética a nivel de toda Galicia. Así que moitas grazas, Iñaki. Por certo, dentro desta federación, pois, que creo que agora conforman unhas 15 entidades e colectivos, tamén está a ADEGA e moitas outras, bueno, xa o dirás ti, pero colectivos pois, de ámbito local ou comarcal, non? Que ao mellor pois, non teñen esa cobertura que temos outras organizacións de nivel social, pero que tamén son importantes que estean e que bueno, sigan vixentes na defensa do noso territorio. Así que, cando queiras... Vale, eu, en principio, bueno, vou facer unha presentación así de Verde Gaia e logo ao final comento algo da FEGA máis da actualidade, vaya, tampouco vou a facer así de historia da FEGA que ademais sabedes máis seguramente a xente que estades aquí que eu mesmo. Nada, tamén vai ser breve, darlle as grazas a Adega polo convite, tamén os parabéns e eso, que nos retiremos todo o mundo do ecoloxismo porque xa este a cousa feita e nos dediquemos a outra historia. Entón, bueno, Verde Gaia, vos puxen así simplemente un pantallazo da web, non é unha presentación como tal, son algunhas imaxes simplemente para non facelo así tan seco nada máis. A cuestión é, digamos, por que nace Verde Gaia. Verde Gaia naceu no 2006 e hai aí pois, unha cuestión que nos ten unha relación con a ADEGA bastante peculiar porque en parte nace dunha decisión de ADEGA, en parte, non? Hai xente, eu non viña da ADEGA, por exemplo, pero sí que hai xente que sale da ADEGA, o cual deberíamos estar enfadadísimos e ser así, non queremos saber nada. Pero, bueno, creo que igual co tempo e personas haberá que terán as súas historias, pero bueno, fomos reconducindo as cousas ata algo que, bueno, igual despois no coloquio, si nos dá tempo, que non sei a que hora pecha en este centro, pero bueno, non ha de quedar moito tempo, que estaría ben falar, no? Que son o modelo de relacións que temos as entidades hoxe en día, ecoloxistas, ambientalistas, de defensa do patrimonio, etc. Porque algo que, bueno, compre pois darlle esa reflexión de fortalecer as relacións, os lazos, o sea, todas estas cousas, porque seguramente se estarán no coloquio tamén todo o mundo diría, creo que antes non estiven eu co documental, pero bueno, parece que se falaba diso, o relevo xeracional, o difícil que é que os colectivos tiren para diante, non? Entón, cando nace Verde Gaia, ademais, nace con unha idea que logo tamén co tempo eu creo que xa non ten tanto sentido remarcar iso. Paréceme, ou esa é a miña sensación, que ao final tamén moita xente foi camiñando cara a algo así, de maneira natural, pero inicialmente quixo remarcar o de ecoloxismo social. A idea era separarse un poquinho do que sería a tradición ecoloxista, que a súa vez se separara tamén un pouco da tradición máis ambientalista ou de conservación pura e dura, engadíndolle outros factores, e tamén aquí pois, engadir novos elementos para comprender a loita na que estás ou como te enfrontas ás cuestións. E a idea de social era pois, porque se quería remarcar que non hai loita polo medio que non implique tamén unha loita dende un punto de vista humano, unha loita pola xusticia social, pola paz, que era un pouco o lema que tiña a asociación. Non sei se ten moito sentido hoxe en día dicir iso, pero eu creo que máis ou menos todos os colectivos van tendendo cara a iso. O sea, non sei se agora hai unha división clara entre conservacionismo puro, ecoloxismo, tal, ou se realmente o tempo foi diluindo iso e estamos nunha época no que somos menos xente, quizáis, ou polo menos non se consiguen eses relevos, pero tamén hai certas barreiras que había antes que hoxe non, bueno, non terían por que ser tan rígidas como antes. Entón, bueno, pues para que vexades, caro de entrada, por exemplo, pues hai unha convocatoria para o tema das movilizacións por Palestina, pues ao lado dun curso de botánica,
temas de xustiza social que ten que ver co 50 anos de Adega, un encontro, o sea, que son cousas variadas, vaya, pero como as temos nós, eu penso que agora as ten moita xente, por iso digo que esas etiquetas quizáis habría que revisalas. Falando un poquinho da trayectoria en Compostela, e só teño cousas soltas que fun rescatando da web, porque perdín todo o que tiña no ordenador fai pouco, estes dramas personais, e, bueno, ahora tiven que tirar un poquinho da web. Pois hai cousas máis clásicas do que sería o típico colectivo ecoloxista, pois fanse roteiros, claro, se eres ecoloxista que vas facer? Roteiros, tens que facer iso, e logo farás denuncias, home, que non, non? Entón, pois hai roteiros, algún que xa son de 2006, de cando se empezou, este de 2012, este último, por exemplo, que é un programa que temos non é de Compostela, é un programa xeral, de un roteiro mensual, empezou sendo de temas de plantas invasoras e tal, pero fomos abrindo a máis temas. E este, por exemplo, en Compostela foi do tema da auga, dos orixes, non, das traídas de auga medievais, de como foron articulándose as augas en Compostela, as augas para uso humano, non, con un elemento patrimonial tamén. Despois, trouxen tamén varias cousas sobre xa que viña a xente do SAR, non, pois cousas que se fixeron no seu día, coas brañas, unha proposta de educación ambiental, o tema do plan especial, bueno, son cousiñas que veñen xa desde o principio, desde o 2006, xa fai tempo que non. Hai que decir que Verde Gaia empezou sendo unha asociación relativamente potente e agora hai que reconocer que a nivel de volume de personas é pequena. Entón, hai cousas que se podían facer antes que agora non tanto. Pois agora non hai un núcleo de Compostela como tal que funcione. No seu día en Compostela, xente socia, podía haber en torno a 50 persoas ou así, pero que ademais había un grupo de activistas potente. Hoxe en día non. Entón hai algunhas cousiñas que sí facíamos antes que agora podes decir, bueno, e Verde Gaia onde está? Bueno, pois está un pouco como están moitas outras, pero sobrevivindo, facendo cousas, bueno, se volveron a recuperar roteiros, que é unha cousa moi importante que levamos tempo sin poder facer. Traballos tamén co tema da silvouta e o souto, pouco xa máis non podo comentar, xa está todo dito diso. Denuncias, no, que decía, pois home, estás metido en un tema ecologista, pois faz eso, denuncias sobre o tema dos transxénicos, os pesticidas, non sei que, máis ou menos o que sería clásico. Trouxen cousas que están un pouco no entorno de Compostela. Algo que fixéramos coas fontes, que so, bueno, un poquinho máis de traballo proactivo, se queredes, que era exixir do Concello no seu día que fixera analíticas das fontes e que as puxera en valor para que se empreguen, xa que temos fontes, pois, claro, normalmente se desentenden e te din, claro, como non nos podemos comprometer a facer unhas analíticas periódicas, queda a fonte como ao teu risco, non? Ou poñendo non potable e así seguran en saúde. E entón, pois, foi unha pequena campaña para pedir ao Concello que fixera algo sobre iso. Temas de mobilidade, xa vedes que en algunhas un pouco peculiares, como as bicicletadas pola lingua coa sentalla do Pichel. Esta non é exactamente nosa, simplemente colaboramos, porque, vamos, hai cousas que nos metemos, colaboramos moito coa masa crítica de Compostela, por exemplo, pero, vamos, non somos a masa crítica é algo independiente. E isto era unha acción de bicis o tren, aquela sí que unha avalancha ciclista que fixéramos nós, moitas tiñan que ver co tema tamén do tren, porque foron reducindo o tema das bicis, non sei, eles teñen a propaganda de que Renfe e as bicis, e realmente foi a peor en ese sentido. Entón, bueno, pois exixindo un poquinho da mobilidade que che permitise empregar a bici, empregando tamén medios de transporte públicos. Tocáronse temas de troco, unha tempada que facíase un mercadiño de troco, que tiñamos así un mercadiño periódico. Fixéronse tamén algunhas campañas, claro, xa está un pouco no que sería esa liña de ecoloxismo social, relacionadas coa obxección fiscal, o gasto militar, temas de contrapublicidade que nos levan un pouco tamén a colaboracións que tivemos con outros colectivos da cidade como Amarante, por exemplo, en algúns ciclos de cinema e temas de consumo, divulgación e concienciación tamén típico dos colectivos ecoloxistas, vaya. Entón, temas audiovisuais, documentais, ciclos de cinema, un tema de premios que estos se implicaran institutos, xente así de institutos, derános un premio que eran cestas de comida e tal, non sei se ellos si era o que esperaban, pero bueno. Ao principio de todo, que é o que vos decía, cando realmente Verde Gaia naceu e era bastante potente, chegou a funcionar tanto en Compostela como en Vigo programas de educación ambiental dirixidos exclusivamente a crianzas. E claro, son programas moi potentes nos que había xente implicada con unha, vamos,
cantidade de tempo metido bastante grande. Claro, xe non temos capacidade desto, o sea, os tempos cambiaron, non temos esta capacidade, pero bueno, fíxose tamén un traballo específico, e fixérase algo que foi polo que eu me enganchei cando empecé en Verdegalla, que era, por exemplo, un análise dos libros de texto do currículo antiecolóxico oculto que tiñan. Presentamos un informe, isto viña de algo que fixeron Ecoloxistas en Acción, que outro capítulo aparte sería a nosa relación con Ecoloxistas en Acción, pero eso toca para outros 50 anos despois. E de aí derivou tamén que nos chamaran, unha cousa así peculiar, para dar formación nun curso sobre avalar e falar tamén do mesmo pero en libro digital, que basicamente era traducir o mesmo libro digital porque seguía sendo a mesma historia. Bueno, daba medo, analizar, cando te pos un pouco esa ollada crítica a libros de texto ou libro de texto digital, atopas de todo. O sea, bueno, foron cambiando, algúns melloraron un pouquiño, pero bueno, seguían tendo moitísimas cousas e faltando moitísimas outras. Faladoiros, tertulias, debates, etc. Tamén son cousas que se fixeron sempre. Hai desde temáticas máis estrictamente ambientais, tema nuclear, por exemplo, recordando un poquinho así a historia da loita nuclear e dándolle voltas a que pasa con iso, ata tiñamos algúns sobre temas represivos, por exemplo, o sea, hai un pouco de todo tiñamos. Este é un dos últimos, de extractivismo verde, por exemplo, e aí vos traio un que me parece interesante, falámoslo antes, polos intentos de acudir a esas facultades. Falaba desde do importante da universidade, da xente de bioloxía, e nos intentamos algunha vez decir, nos está fallando xente socia, tal, vamos a bioloxía, montamos aí unha pequena palestra e a ver que tal, o invitamos a xente, escaso éxito, a verdade, e iso é un tema tamén a tratar, si nos dera, é vínculo coa universidade actual, co alumnado que pasa, porque non somos capaces que se incorpore alumnado universitario, modos de activismo da xente nova, o que pode pasar, bueno, cousas que podíamos darlle voltas. E o último de Verdegalla sería isto, que das brigadas. As brigadas deseucaliptizadoras, que igual as coñecedes, claro, son a nosa actividade estrela. Pero isto ten truco tamén que hai que explicar. Non por quitarlle méritos a Verdegalla, pero bueno, por pôr as cousas tamén no que son xustamente. As brigadas non son exclusivamente nosas e foi unha iniciativa dunha persona, ademais, que tirou bastante delas, que era Xoan Evans. Verdegalla si está dando unha cobertura ás brigadas de tipo legal, seguros, e hai xente implicada a tope, pero o tema é máis grande que nós, de feito, o sea, é máis grande as brigadas que a propia Verdegalla. A cantidad de xente que ten as brigadas nas súas bases de datos supera as 1000 persoas, que é unha cousa bastante grande para o que é o ecoloxismo galego. Creo que teñen algún problemilla, comentaba antes, a hora de facer o relevo tamén en que leva as brigadas, a organización e todo iso, porque a idea última das brigadas é que foran algo autoxestionado, o sea, que incluso Verdegalla se retirase da parte práctica e as brigadas funcionasen un pouco por si mesmas. E iso de momento todavía non pasou. E son tamén cuestións que volven un pouco a incidir no que vos comentaba antes, no? Que sería interesante falar, e o que lle costa a xente dar o paso tamén a parte organizativa dos colectivos, a esa parte que a veces é un poquinho máis fea, que implica pues permanecer un pouco máis de tempo, tarefa burocrática e tal, que a veces non é tan terrible, pero bueno, que tamén hai que facer, e que é importante para poder facer este tipo de relevos, de cambios nas directivas ou independizar alternativas como esta, que en principio debía voar libre, non? Eu creo que un caso tamén as brigadas, bueno, está máis que feitos artigos e tal, pero un caso de éxito dentro do que supón, porque están os lumes, está, o sea, todo un desastre, pero como concepto de activismo, vamos, eu creo que é un caso de éxito claro. Aquí acabo entón a parte de Verdegalla. Despois, a FEGA, eu levo pouco tempo na FEGA, entón, podo falarvos un poquinho de como estamos e, sobre todo, do proxecto este Temos Raíces, para que tamén vos soe. Bueno, xa o coñecedes tamén de participar nel. Pero bueno, a FEGA, como decía Belén, agrupa a colectivos ecoloxistas, ambientalistas galegos, bueno, ven dende o ano 90 xa e tal, dende o 96 formalizada, antes estaba a Asociación de Grupos Ecoloxistas Ambientalistas de Galicia, o sea, ven xa de unha trayectoria que decíamos os 30 máis 5, ahora xa son máis. Entón xa ten os seus anos tamén. E a idea é unir colectivos e, sobre todo, poder dar cobertura a colectivos pequeniños, por exemplo, está a xente do Sanlés, está a xente da Limia, en Senda Nova, en Carballo, é dicir, colectivos que igual non teñen presencia en todo o territorio, pero que puideran, a través dunha federación onde tamén participáramos colectivos que, en principio, tiñamos máis presencia, darnos apoio mutuo. De feito, do apoio mutuo é lema da FEGA. A FEGA, en principio, non actúa como unha entidade en sí misma
que sustitúa as entidades pequeniñas, digamos, sería máis un paraugas, esa sería a idea, porque hai federacións que funcionan casi como unha asociación propia. En principio, a idea da FEGA non é esa. Últimamente, por exemplo, dedicamos moito a dúas tarefas. Primeiro, a manter a propia FEGA, que hubo un período que parecía que estaba aí de parálise, que costou moito volver a pola andar, porque claro, non había xente que participase nas directivas e tal, entón o último foi intentar que as directivas se consoliden, coller novos grupos, a ver se animaban novos grupos a entrar e ter un poquinho eso consolidado. E outro é a facer memoria, algo de historia tamén e homenaxe a xente que estivo aí, que é o proxecto Temos Raíces. Fixos un documental que Filtrando a Luz, que tamén se está a mover, coincidimos un poquinho con Adega en eso, o cual está ben, porque así hai un pouco de movimento audiovisual e de difusión, porque tamén está ben mirar un poquinho para atrás, falar tamén dos éxitos, non simplemente dos fracasos, e dar un pouco de homenaxe a xente que estivo aí, porque o merecen e porque, senón, algún día será tarde, tamén dirás, oye, tamén, non sei, non se recoñeceu a esta persona ou a este colectivo xustamente. Entón, aproveitando iso e que ademais hai memoria viva que pode contribuir a arquivar, temos un problema sempre de arquivo, de documentación, hai unha cuestión de onde se vai a quedar esa documentación, se fala con a ver se o Consello da Cultura, si quen pode guardala, pero bueno, vai un poquinho nesta línea. Imos ter un segundo encontro este ano, en principio son encontros así, este máis interno, máis pequeniño, para ter algo de formación. E o documental, pois, hai un documental e ademais vanse facer pequenas pílulas para difundir despois en coles ou tal, porque o documental en sí non é para levar un cole, vamos. É moi aburrido por rapaces e é moi longo, é un documental máis para xente un pouco maior. Pero logo se queren facer cousas para material de difusión escolar e así. E nesas estamos. Nada máis así que se me ocurra. Entón, se non se queda tempo para que falemos ou xa hai que marchar.